Tráiovos unha técnica para resolver áreas debaixo de curvas. Aquí temos unha gráfica dunha función exponencial onde e está elevado a un exponente x, calqueira. Imos aplicar a integral xa que co que coñecemos da secundaria non temos ningunha fórmula que nos permita obter a área de debaixo da curva. Como veremos, poderíamos utilizar a fórmula do trapecio, pero trátase dunha curva, non dunha recta. Se tomáramos a fórmula do trapecio, daríanos un valor inexacto, aproximado según o error do trazado, porque é unha curva, non unha recta. Para isto, imos utilizar a técnica chamada integral, o símbolo dunha S alongada, porque vai funcionar como unha suma de rectángulos entre o intervalo indicado. A sección por onde están as marxes da nosa área van da posición 1 a 2. Unha unidade como a base neste caso a suma de áreas debaixo da función f de x, ou i é nos igual, ou é número irracional con infinitos decimais, o cal ten o x como exponente, a súa vez a integral e elevado ao x pola súa variación. Por outra banda, a derivada consiste nun número pequeno o cal forma parte da integral e non fai mal ningún. E agora, unha vez representada a integral, como é que eu calculo a integral? O cálculo dunha exponencial é a propia exponencial. Según o que pon nas táboas, a integral vai ser e elevado ao x, variando no intervalo de 1 a 2. Agora, basta con facer a sustitución do x polo 2 menos o 1 no lugar do x, que é a propiedade integral definida. A integral definida cando a función é continua, ela é igual á súa integral no valor do intervalo superior menos aquela integral resultado do intervalo inferior. E isto o resultado da área. Agradezovos o voso tempo. Moitas grazas.